A repulsa ao triplo crime machista de Valga esténdese por toda Galicia. Foron moitas as mostras de pesar polo asasinato das 3 mulleres. En Vilagarcía, membros da Corporación Municipal e tamén persoal do Concello gardaron un minuto de silencio. Foi este mediodía, escasas horas despois do asasinato, ás portas de Rabella. Non podemos máis que rexeitar unha vez máis as violencias machistas e o que nos queda, que é salir á rúa para reivindicar e para intentar seguir concienciando a sociedade de que non pode seguir pasando o que está a pasar. Para a tenente de alcalde de Vilagarcía, o crime de Valga é arrepiante. Tania García láiase da morte de 3 mulleres que estaban no mellor da vida. O de hoxe é algo, como ben dixen, gravísimo, costa decir calquera palabra porque complicado, 2 nenos que quedan aí completamente, unha familia completamente rota por culpa dun mal nacido, que non ten outra palabra, que decidiu arrebatarlle no mellor da vida de 3 persoas a súa vida. Ademais do minuto de silencio celebrado esta mañá, Vilagarcía tamén vai acoller este vindeiro mércores unha concentración de repulsa. Será ás 8:30 na Praza de Galicia. Haberá outra convocatoria rexeitando este novo crimen de violencia machista e pedir, sobre todo, eso, máis concienciación, máis respeto e máis formación cos cativos e cos cativas, porque a verdade é que este problema nos supera a todos. A de Vilagarcía, unha das máis de 20 concentracións previstas pro vindeiro mércores por toda Galicia. Haberá actos en Pontevedra, Rianxo, Ames, Santiago, Vigo e A Coruña. Tamén está programado un novo acto pro mércores na propia localidade onde tivo lugar o asasinato. Está prevista para as 8 serán na Plazuela de Valga. Os colectivos convocantes agardan unha resposta masiva por parte da cidadanía á altura do triplo crime que está a conmocionar o país.